É un camiño que medra. Temos os datos do ano 2025, que son semellantes prácticamente aos do ano pasado, 2024, pero prodúcense fenómenos moi importantes na internacionalización desta ruta. O 34% dos peregrinos que pasaron, que fixeron o Camiño de Santiago desde Ponferrada hasta Santiago, foron estranxeiros, e tamén hai que decir que fundamentalmente foron peregrinos procedentes de Portugal, de Italia e dos Estados Unidos, que é o país que agora mesmo máis peregrinos vehicula en todas as rutas xacobeas. Para min, como rués, pois, é unha grande honra poder estar hoxe aquí, pois, poñendo en marcha un servizo ao peregrino, como decía a alcaldesa, que lle agradezo a súa presencia, como agradezo tamén a presencia do alcalde de Quiroga e de Pantón, a do presidente do Instituto de Estudos Valdeorreses, a todos vos, os concelleiros, os veciños e veciñas da rúa, por acompañarnos hoxe. Como dicía, pois, é unha grande satisfacción poder poñer en marcha un servicio de atención ao peregrino e ao mesmo tempo pois unha sede da Asociación de Amigos do Camiño de Inverno de Valdeorras. A verdad que foi Marichón a que nun primeiro momento quería falar comigo, e me enseñou aquela oficina que teñen na Casa da Cultura, onde prácticamente pois os libros e os enseres pois comían todo o espazo. E había un pequeno proxecto para eu tamén felicito o arquitecto por poñerlle pasión para a recuperación deste espazo, un espazo pois emblemático na parroquia de Fontei, a capela de Santo André, que cando viñemos a ver, pois a verdad non ofrecía prácticamente ningunha condición para poder albergar pois esta nova sede. Pois nada, nos pusemos en marcha, a Axencia Turismo de Galicia asinou un convenio coa asociación e hai que dicir que ten razón Marichón, porque todos nos puxemos a traballar desde o Concello cos permisos, mesmo Patrimonio, que é un departamento da Xunta de Galicia que quen teña que facer obras ben sabe os alcaldes como é de duro e de como ten que ser. Pois nada, entre todos logramos que en apenas un ano pois esta sede e este centro de acollida ao peregrino, por chamalo así, porque realmente é un centro, é a casa de todos os peregrinos, pois puidese poñerse en marcha. A verdade é que, bueno, tenemos que mirar o xeito de acondicionalo un pouco mellor, algúns enseres, bueno, todo se andará, Pouquiño a pouco. pero pouquiño a pouco, de xeito que poida ser pois cada vez máis acollador. Recuperáronse, pois, bueno, a planta baixa e unha planta primeira, e eu tamén lle quero agradecer aos constructores que estiveron aquí, porque a verdade que o fixeron nun tempo récord, con moito mimo, con moito cariño, e a verdade é que para calquer rués agora este punto pois vai ser unha referencia, vai ser unha referencia para calquera peregrino que faga o Camiño de Inverno e tamén para calquer rués, porque esa casa universal de todos os peregrinos, xusto ademais no camiño, que eso é algo fundamental, é algo que queren os peregrinos, non desviarse do camiño e realmente sentir a acollida, que é fundamental. Unha das bases do espírito xacobeo é precisamente a acollida e a hospitalidade e, por suposto, a solidaridade. Algo que desde a Asociación de Amigos do Camiño de Inverno de Valdeorras se ven dando desde a súa constitución. Eu tamén quero lembrar ese traballo que culminou pois hai 10 anos coa declaración do Camiño de Inverno como vía oficial, ese traballo, e recordar tamén a persoas como Ramón García, que por desgracia non nos pode acompañar hoxe. Ese traballo eu que se sentía, eu non tiña responsabilidade. Da dirección naquel momento, pero xa traballaba en turismo e tiña relación co Xacobeo, ca Sociedade do Xacobeo, e se sentía moito ese traballo que se facía desde Valdeorras, desde outras comarcas como a Terra de Lemos, etcétera, etcétera, por todos os lugares por os que pasaba esta vía. E hoxe, pois bueno, esta posta en marcha deste centro de acollida e desta sede, pois eu quixera tamén que fose un pequeno homenaxe para toda esa xente que veu traballando, a veces anónimamente, para que o Camiño de Inverno pois sexa unha ruta que eu estou seguro que vai medrar cada vez máis. Todas as persoas que a fan din que é espectacular o seu percorrido e chegan pois a Santiago falando moi ben deste camiño, da acollida das persoas que se atopan, e sempre dicen que van repetir, o cual é moi bo e tamén, pois bueno, a nós pois nos enche de orgullo, a min como valdeorrés e tamén como galego. Nada máis e moitas grazas, grazas por vir hasta aquí a este pequeno acto e, bueno, a partir de agora espero, Marichón, que esta sexa a casa de todos os peregrinos e de todos os rueses. Internacionalmente ahora son Marichón. Gracias.